Amencemos en Guimarei, no concello de Friol, no campo da feira, esquecido de quen corresponde velar por el. Estamos aquí un grupo de amigos, tanto cuadro directivo como a cadro técnico da Asociación Terras de Lugo, GDR4, xestores do programa LÍDER 2007-2013. Vou presentar primeiro a xente que nos acompaña hoxe e despois explicar un pouco de que vai esta visita, esta reportaxe que estamos facendo. A miña esquerda, Manuel Muñiz, vicepresidente da Asociación Terras de Lugo, José Antonio Bogal, Nico Bogal, a miña dereita, Antonio Figueroa, xerente da Asociación Terras de Lugo, Pablo, técnico, Venancio, becario en prácticas, Javier. Ben, e Inés, visitante Astur chilena. A Asociación Terras de Lugo nace no ano 2008 co gallo de dar un enfoque diferente ao conocido hasta aquel momento a xestión do programa LÍDER de axuda ao desenvolvemento rural. Somos 124 socios entre asociacións de distintos eidos e administracións. Estamos a traballar, como digo, con un criterio diferente ao que había hasta este entonces. A parte da xestión do propio programa LÍDER, asumimos a responsabilidade de poñer en marcha un proxecto propio que se chama a Ruta das Feiras. A Ruta das Feiras é un trazado de sobre 180 kilómetros de longitude polos 7 concellos nos que actuamos, que son Lugo Rural, Friol, Guntín, Corgo, Castroverde, Outeiro de Rei e Rábade, e que pretende vertebrar o territorio, agora que está tan de moda pois coa AVE, coas autovías, e coas carretericas, e con non sei que, a vertebración territorial, nós pretendemos vertebralo de outra maneira alrededor do patrimonio material e inmaterial, arquitectónico, paisaxístico que temos en todo ese territorio e que de cotío está esquecido tamén das autoridades ás que compete defendelo e promocionalo. Eliximos como símbolo significante desta ruta as feiras que representaron o movimento económico máis importante que houbo no territorio e ao longo de todo Galicia e que hoxe están de capa caída. E como dicía antes, amencemos no campo da feira de Guimarei. A feira quizáis máis importante do concello de Friol que hoxe está en ruínas. Quédanos esta carballeira de recordo e a estrutura dos casetos nos que se facía a compra-venta de produtos perecedeiros, caendo tamén como recordo da riqueza de aquel día. Ben se ve a nosas espaldas as casas que se construíron a conta dos ingresos da feira. Por que a feira como símbolo? Pois porque, como decía, era un impulso económico importantísimo para aqueles lugares nos que se celebraba e para toda a redonda deses mesmos. Tamén era a primeira manifestación da importancia, ou a máis clara manifestación de importancia da muller no medio rural. E tamén era a antesala creada pola necesidade do que hoxe chaman centros comerciais, sinos que parece que non se pode vivir, é donde os había, ambulantes e abertos, preocupáronse en moitos casos de que desapareceran. Vamos recorrer nesta reportaxe os 7 concellos sobre os que actúa Terras de Lugo. Vamos recorrer os campos da feira donde había e donde hai. E vamos confraternizar tamén os amigos, a parte de traballadores e implicados, os amigos que estamos en Terras de Lugo e que son os verdadeiros artífices deste proxecto que é moito máis que unha ruta de sendeirismo. É unha ruta
hacia o verdadeiro compromiso co desenvolvemento rural da comarca de Lugo. Espero que de todo sea agradable e espero que todos a poidamos facer un día a pé. Estamos aquí no campo da feira de San Román da Retorta, na parroquia de Santa Cruz da Retorta, tamén coñecido como Campo de Castrelo. Celebrábanse as feiras os días 15 de cada mes, actualmente non se celebra nada. Quedan as construcións e o campo propiamente. A miña espalda vemos o que era a antiga báscula para pesar os animais, vemos dúas casas de comidas, e a man esquerda está un albergue de nova construción da Xunta, porque pasa por aquí o camiño primitivo. Despois hai variedade de árbores, árbores autóctonas, carballos, castiñeiros. Tamén conta este campo da feira con unha fonte que dá auga bastante boa, e para a parte de arriba é un campo bastante amplio, bastante extenso. Están os antigos casetos da feira que non se encontran en moi boas condicións, utilízanse algúns para guardar maquinaria, pero a maioría están derruídos ou apenas se ven os cementos. Estamos no campo da feira orixinal de Friol. Aquí celebrábase tradicionalmente o mercado gandeiro, donde as xentes de Friol traían as súas reses, vacas, ovellas, porcos, e as nosas espaldas, tapado cunha lona, supoñemos para que non se vexa as obras de remodelación do actual campo da feira, que entendemos que teñen intención de retirar do pobo e desplazalo ás aforas. É un campo da feira simbólico porque conseguiuse manter a carballeira pese a que se destrozou boa parte dela que estaba tamén na parte orixinal. Agora estamos no campo da feira da parroquia de Cotá, no concello de Friol. As miñas costas tedes a carballeira, que é o pouco que queda del, máis algunhas pedras que agora mesmo fan de alpendre. A feira celebrábase os días 18 de cada mes, pero desto fai xa máis de 50 anos, polo que o campo da feira, como podedes ver, está bastante destruído, apropiado por outras mans, e pouco se pode dicir máis del. Pois agora topámonos no campo da feira de Gaioso. Temos que dicir, pois que é o único lugar, según os nosos datos, no concello de Outeiro de Rei, que é o que pertence, no que se viña celebrando feira, non? Tratábase tamén dunha feira de moita actividade. Ao meu fondo, pois podedes ver unha vista parcial deste campo da feira. Hai que dicir que está nun entorno moi ben rehabilitado, non? Aquí pois, os veciños mostraron unha sensibilidade especial con este campo da feira, con este entorno, porque, non é algo que se vexa en todos os sitios. Dicir que, moi preto de aquí atópase a área recreativa de Penas de Rodas, un lugar de importancia ambiental, de importancia turística, e, un pouco o que se ve aquí, non? Tería aquí enfrente de min, teríamos un dos alpendres, que tamén se atopa nun estado de rehabilitación bastante aceptable. E, como xa dixen, pois un lugar que merece a pena visitar e que animo a todo o mundo a que se pase por aquí. Aquí a Tarrábade, onde tamén
Houbo feira e hai feira, un dos poucos sitios das 8 feiras dos 7 concellos que siguen activas, non? Unha é Rábade, que se celebra o 2 e o 22 de cada mes, e, bueno, a parte do polvo, pois aínda se sigue comercializando algo de gando, e ademais de outros produtos, non? Textil, etc. Estamos seguindo a ruta das feiras e atopámonos aquí en Ombreiro. Soupemos que aquí había feira fai moitos anos por boca de lugareños de aquí de Ombreiro. E agora continuamos ruta cara a Nadela, que é o próximo punto, o próximo campo de feira. Estamos aquí no campo da feira de Nadela, un dos campos da feira máis importantes e con máis sona do Concello de Lugo, despois da feira que se celebraba en Lugo, onde actualmente está a estación de autobuses. Entón, bueno, quedou a feira de Nadela, que era das máis importantes da contorna, en canto a movimento de gando, a movimento de outro tipo de produtos, non? Como podemos ver, é a típica carballeira, onde tamén o edificio público do colexio apoderouse dunha parte deste espazo, non? Actualmente, aquí celebras a feira o día 15 de cada mes e o penúltimo domingo de mes, pero solamente se ven a comer o polvo. Despois, os da Asociación da Carballeira de Nadela, que son veciños de aquí da zona, tanto da parroquia de San Mamede dos Anxos como da parroquia limitante de San Xoán de Pena, organizan distintas feiras como son a Feira de Produtos Tradicionais Artesanais Ecolóxicos, e tamén organizan unha feira polo Entroido. E máis ou menos isto sería un pouco que se podría comentar da actividade que sigue habendo aquí en Nadela. Dicirvos que estamos nas terras de Chamoso, tiñamos pensado e chegaremos a Castroverde, é o condado de Flamoso, Chamoso, que dai ben a palabra. Acabamos de pasar por un lugar, pola parroquia de Chamoso. O río Chamoso é un dos afluentes que vai directos ao Miño, recolle as augas que ven desde a Bacariza e parte das serras altas desde Castroverde, e dicirvos, pois eso, que estamos no campo da feira da Dai, chamada así. Eu, desde neno, teño vido aquí varias veces, non sei, con moi poucos anos. Isto está moi cambiado, lóxicamente, como prácticamente todas, pero o bo é que o campo sigue funcionando, sobre todo, porque hai feira os 13 de todos os meses, e a parte disso ten sobre todo dous momentos. Unha me parece que é a de outubro, a feira de outubro, se non me lembro mal, e sobre todo a de xuño. Era coñecida como a feira dos burros, mas aquí había tanto gando, sobre todo vacún, e de cabalar, e de porcos, non? É o que lembro. Ao fondo, o Pazo de Tella, que foi feito cos presos da Guerra Civil, non? Simplemente deixo aí o tema, non? É unha das feiras que aínda sigue viva na actualidade, xunto ca de Castroverde, das que vimos hoxe, e ya de Friol. Hoxe é o segundo día do roteiro das feiras. Se onte rematábamos na feira da Dai, dicíamos ou falábamos do condado Chamoso, da palabra procede de flangmos ou flangmosos do latín, e estamos nas terras que en realidade vimos de percorrer o monte da Bacariza ou o Miradoiro e o Rañadoiro e o monte de Monciro, que temos así ao noroeste. Daí arrancan as fontes, por un lado do río Chamoso, que vai directo ao Miño, e por outro lado o río Tordia, que é un afluente do Neira, ou xuntase con Neira e volve a ser outro afluente do Miño. Hai quen opina o nome de Castroverde, que incluso ven de Castrum Vallis Viridi, ou dun señor que se chamaba Viride, non? Aí deixo iso, hai opinións para todo. De feito, nós, como asociación, queremos reivindicar que Castroverde se debería de escribir separado. De feito, os portugueses así o escriben, mas probablemente isto que digo é un escándalo para algunha xente. Ben, dito isto,
pasamos a falar da feira. Estamos pois onde realmente había os intercambios pois dos produtos que había non somente en Castroverde, senón en todos os concellos da rodeada. Os pendellos da feira, que foron restaurados en 2006, remóntanse a construción a mellor hai 50 ou 60 anos aproximadamente. Como vedes, son construcións a unha auga ou a dúas. As miñas costas tedes a construción a unha soa auga, co seu mostrador, digamos, de pedra e o asento para que a xente pois, se pudera sentar e colocar os seus produtos á vista. Ao outro lado, ao lado de abaixo, era a Feira das Mulleres, así chamada, e actualmente, para podermos percibir un pouco que sería unha feira, teríades que vir a finais de agosto, o último domingo de agosto, hai, pois aquí, podemos ver en todos os postos exposicións de todos os produtos, tanto comestibles como de apeiros, de ferro, de ferreiros, de zoqueiros, que había a Feira das Zocas, non dixen antes tamén, porque aquí era de intercambio de produtos, pero tamén de zocas e de todo tipo. Porque a Feira do Gando é na parte de abaixo que había un souto, tirouse ese souto nos anos 70 e fíxose pois, unha grande nave que funcionou uns anos e que actualmente prácticamente pois, está baleira todos os domingos. Non? Pode haber uns porcos simplemente e outra cousa nada máis. Hai unha feira tamén cabalar, de cabalos todos os anos, que coincide tamén polo mes de xullo e agosto, dependendo, xunto con outra feira, que tamén en Friol hai esa feira cabalar que se me ven á mente, e na Dai, que estivemos onte. Dito isto, depois dos intercambios, pois da mañá, e despois de comer o polvo, que actualmente tamén se come ao lado dese souto que falaba antes e que podemos ver despois, pois era o paseo das mozas e dos mozos que se quedaban á tarde para facer o que agora se chama o ligue, ou ir a discotecas ou ao cine, ou a outras festas, daquela era o que había. Eu son Manuel Ribeiro, conocido máis ben como Xaneiro, porque a casa de meus pais era a casa de Xaneiro. Eu, o único recordo que teño é de oír a meus pais, a meu pai, que aquí que era a Feira da Liñaza, que se celebraba o 25 de marzo, cando se traballaba tanto no liño. É o único recuerdo que teño, que a feira, claro, que non a vou a recordar cos anos que teño. Pero si yo oía que viñan as mulleres, e aquí todo este paredón era onde poñían os seus sacos ca liñaza, porque entón traballábase moito o liño. Eu recordo sembrar o liño na miña casa e todo o proceso que tiña, todo iso é o que recordo. Depois de estarmos no recinto da Feira de Castroverde, e falarmos en Vilabade, baixamos ata outra das feiras que xa non se conserva nada, que é Miranda, pero que queda aquí moi cerca, estamos en Agustín. Acercámonos á igrexa que temos que é de fondo, a igrexa de Agustín,
non temos moitas cousas que dicir, pero tampouco fai falta moito, porque simplemente é unha igrexa que está nun val moi pequeno, moi pechado, encima dun castro, e que chama a atención polos seus detalles que ten, desde o rosetón que podemos ver na súa fachada principal, a detalles que ten no seu interior. Desde aquí, desde Agustín, pois xa deixamos a Castroverde, o Concello de Castroverde, e pasamos novamente ao Concello do Corgo, e seguimos entón co roteiro das feiras. Estamos aquí agora na parroquia de Castrillón, no Concello do Corgo, unha das parroquias que limita coa autovía, coa A6, coa A6 e a Nacional 6, e este é un dos lugares máis representativos desta parroquia, aínda que non é campo de feira. Si vemos que aquí, xa o propio nome de Castrillón nos leva a algo, non? Que aquí, en teoría, houve un castro, e a miña esquerda vemos a parroquia tamén que é singular, non? Non se ven parroquias así nestes entornos. Estamos no campo da feira de Lousada, en Guntín, no que atopamos os elementos característicos de calquera campo dos que levamos vistos. Unha fonte, que está a miñas costas, uns casetos que estén derruídos, e, por suposto, neste caso, pois, moi significativo, unha carballeira con especímenes moi bonitos e de gran tamaño. Estamos no campo da feira de Grolos, como xa estamos vendo, pois seguimos vendo a típica carballeira de todos os campos. Aí por detrás temos o que era a báscula, temos que se fixeron no posterior un caseto para os veterinarios cando tiñan que facer permisos de movimento de ganado e tratos. Celébrase o 23 de cada mes, e agora o único que hai é pois, un pouco pulpo e nada máis. Estamos na feira de Lousadela, no Concello de Guntín. Esta feira actualmente está en desuso, leva 30-40 anos sen funcionar, pero no seu tempo foi unha das máis importantes da contorna. De feito, os informadores que tuvemos por aquí pola zona falaban de comerciantes que viñan dende a zona de Melide, zapateiros, a negociar aquí a esta feira. Mostra da importancia que tuvo no seu tempo é a cantidade de construcións específicas para a feira que podemos atopar, multitud de casetos, tanto abertos como pechados, casas de comidas na zona de abaixo e por suposto, unha carballeira que a día de hoxe está minguada, non digo que realmente foi, porque se foron construindo casas e talando a maioría das árbores. Incluso nos contaban que algunhas das casas que había máis antigas da aldea tiñan na súa parte baixa unha especie de mostrador que estaba fechado e se abría solo para os días de feira, o 11 de cada mes, para, a modo taberna ou de casa de comida, se xente
compraba animais ou traíaos e cociñábanos aquí mesmo. Estou na auga correndo en limpo fío, na cobiza da troita que... Chegamos ao punto e final destes 2 días que será seguido do que nos agarda. A Ruta das Feiras remata para nós nestes 2 días de traballo en Lousadela. É a hora de agradecer a todos aqueles que colaboran e nos apoian o seu constante cercanía para que sigamos coa nosa laboura diferente e original na dinamización rural. Por eso, agradecer en primeiro lugar á Xunta Directiva de Terras de Lugo o seu compromiso e a súa proactividade continua en este proxecto. Tamén o cadro técnico, tanto polo personal da propia Asociación Terras de Lugo como colaboradores externos da Universidade ou de outras entidades que fan aquí as súas prácticas ou o seu traballo de becarios, e tamén a Diputación Provincial de Lugo polas diferentes axudas que tivo para con nós, e a Fundación TIC por colaborar nesta reportaxe que servirá necesariamente de difusión masiva deste traballo que estamos a facer e do territorio que defendemos, que é o máis importante, a defensa e promoción do medio rural de Terras de Lugo, dos 7 concellos que nos integran e que pretendemos, como dicíamos na presentación, vertebrar dun xeito diferente. Hasta aquí chegamos, non é un punto final, é un punto e seguido. Estou no frío inverno, na xiada, no vento que reseca na riada, na neve cando a terra fai branquear. Estou na parda tarde do outono, coberta de 1000 follas que sen dono. Con néboa sobre os montes de Guntín, os camiñantes comezaron cedo o seu percorrido polas rutas das feiras, unha idea na que a Asociación Terras de Lugo leva traballando máis dun ano. Que se buscaba, os puntos das feiras, investigar sobre onde hubo feira, e a partir deso unir esas feiras sempre buscando os camiños ou rutas comerciais que as uniran, e senón, intentando leválo polo mellor sitio posible, non para chegar dunhas ás outras. Entón, con eso, construíse un roteiro alrededor de 180 km, máis ou menos. A primeira parada foi no campo de Castrelo, en San Román da Retorta. De alí, a marcha continuou ata o Parque da Carballeira, en Friol, onde tradicionalmente se celebraba o mercado gandeiro. Esta feira era moi importante e seguíaselo na actualidade hasta hai poucos anos que sacaron de aquí mesmo, de onde estamos, o mercado gandeiro, onde viñan as xentes da rotonda e da comarca a traer as súas reses como vacas, ovellas, cochos de todo tipo. O camiño levaríaos cara a Cotá, o campo da feira de Galloso, en Outeiro de Rei, e a Rábade. Nos poucos sitios das 8 feiras dos 7 concellos que siguen activas, non? Unha é Rábade, que se celebra o 2 e o 22 de cada mes, e, a parte do polvo, ainda se sigue comercializando algo de gando, menor. Ombreiro, Nadela e Adai, no Corgo, son outros dos puntos de interese da ruta. A este seguirían os campos da feira de varias parroquias de Castroverde. Estamos onde realmente había os intercambios dos produtos que había non somente en Castroverde, senón en todos os concellos da rodeada. Logo de rematar o trazado da ruta de sendeirismo, a Asociación Terras de Lugo só lle queda sinalizar o roteiro para que poidan percorrelo outros camiñantes.